É o galego unha lingua minoritaria? O mellor é responder á galega. Depende. Vexamos, cantas linguas se falan no mundo? Máis de 5.000. Unha lingua maioritaria é a que falan moitas persoas, e unha minoritaria a que falan poucas persoas. E o galego que? Falan o moitas ou poucas persoas? Estaría no grupo das linguas maioritarias ou das minoritarias? Dividamos esas 5.000 linguas pola metade e acordemos que as 2.500 con máis falantes serán as maioritarias e as 2.500 con menos falantes serán as minoritarias. Onde situaríamos o galego? Neste caso, o galego estaría dentro do grupo das linguas maioritarias. Se cadra, preferimos ser máis restritivos e considerar que só deben ser chamadas maioritarias as 1.000 linguas máis faladas, e que as 4.000 restantes sexan minoritarias. Neste caso, o galego seguiría pertencendo ao grupo das 1.000 maioritarias. Queremos ser máis restritivos aínda. Só consideramos maioritarias as 200 máis faladas, e decidimos que as 4.800 restantes son minoritarias. Que ocorre co galego? Pois que estaría aínda no grupo das linguas maioritarias, das linguas con máis falantes. Debemos saber que unha lingua non é mellor nin peor polo feito de que a falen moitas ou poucas persoas. No caso do galego, somos ben máis de 2 millóns de persoas os que a falamos. A nosa lingua ocupa o posto 160 nesa clasificación de máis de 5.000 linguas do mundo, segundo o número de falantes. O posto 160 do mundo entre 5.000 linguas non está nada mal. De feito, está moito mellor do que normalmente pensamos. Ben falado. Botamos yo ao lume cando vai frío. Un pau. Como se comunican os canciños? Falando. O que gañou unha carreira é porque quedou de... primeiro. Comemos as asadas no outono. Castañas. Ves como sabes? Xa ven, polo número de falantes, o galego está no posto 160 entre as 5.000 linguas do mundo. Dito doutro xeito, está por diante de 4.840 linguas. E se ben se mira, na Unión Europea hai varias linguas oficiais que teñen menos falantes co galego. O maltés, por exemplo, ten menos falantes cos que ten o galego só na provincia de Pontevedra. Ben, como di o refrán, que cada pelo fai a súa sombra e todos os seres humanos somos iguais en dignidade, imos concordar en que o número de falantes non é o que lle dá dignidade a unha lingua. Mais aínda, cando libros teolóxicos, científicos ou literarios escritos en galego se acaban traducindo a outras linguas, é dicir, interesan noutras culturas, xa é certo aquel refrán que di: debaixo dun toxo pequeno sae unha lebre grande. É dicir, que unha lingua non teña centos de millóns de falantes carece de importancia porque todas son iguais en dignidade. Agora,